Su candilo alumea, non se colga na parede. Su candilo alumea, non se colga na parede. E o amor que non é firme non se fai máis caso dele. Ai la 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 la. Ai la la la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la la la. Agora que vou marchando as pedriñas chorarán. Agora que vou marchando as pedriñas chorarán. Chora de pedras a noite que marcho pola mañá. Ai la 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 la. Ai la la la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Baixamos a música de Xavier Díaz para poder darlle benvida a dona Elvira Carregado, que vamos a felicitar precisamente porque é a nova presidenta da Fundación Vicente Risco en Allariz. Moi boa tarde, dona Elvira. Moi boa tarde, encantada de estar con vos. Benvida, moitísimas gracias por atendernos e moitos parabéns por ese novo cargo que lle corresponde como responsable da Fundación Vicente Risco. Benvida e, bueno, pois que nos alegrámonos moitísimo e que sempre nos facemos eco de cousas que realiza a Fundación. En este caso, pois, me parece que casi quentiño, porque 2 ou 3 meses fai que vostede... Sí, desde finais de febreiro. Son a nova presidenta e somos unha directiva un novo equipo, nova, completa. Un novo equipo. Pois desexarlle moitísimo éxito e moitísimas gracias por atendernos. Bueno, seguro que moitísimas cousas teñen previsto, pero algunhas delas que nos comentamos pois teñen moito que ver cos premios Risco, co premio Vicente Risco. Me parece que a última cousa que tiñamos aquí tiñamos coñecemento, pero tamén hai moitas cousas que teñen que ver co seu que facer diario, non? E que semanalmente teñen actividades. A ver, dende que tomamos as rendas, que eso, hai 2 meses, estamos organizándonos, aterrando, como quien di. Todavía no estamos preparando a fundación. Era unha cousa que xa viña de atrás, pero ahora estamos casi a puntiño. Xa temos todos os okeis da Xunta de Galicia, porque levamos un tempo pretendendo ser o que antes chamaba Casa Museo, que son coleccións museográficas. Sí. Bueno, xa nos dieron o ok de modo extraoficial. Estamos atentos. Muy bien. En breve recibiremos o ok de modo oficial. Bueno, estamos facendo pequenos arranxos que hai que facer na casa, pequenos retoques, preparando todo para que esa colección, para facer chegar os nosos fondos do modo que pretendemos a toda a xente que quera acercarse á Fundación. Que ademais ten moito que ver precisamente por o que vostede nos comenta con esa irmandade que teñen coa Fundación Otero Pedrallo e tamén me parece que coa Fundación Castelao, non? Ese conxunto que... As fundacións, nós temos aí unha irmandade, claro, dende sempre, que se potenciou máis a partir do ano nos. Sí que temos unha irmandade e colaboramos sempre estamos este ano que o ano de Castelao, claro. Unha das actividades que xa nos temos planteado e que xa temos falado coa xente da Fundación Castelao é que nós temos fondos propios de Castelao, claro. Hacia despois do verán
faremos unha exposición, unhas xornadas, bueno, para facer unha correspondente homenaxe que creemos que temos que facer, e dese modo xa poñemos, xa facemos visibles os nosos fondos, porque os nosos fondos, aínda que están aí, non son visibles, están guardados, deste modo, pois preparando unha exposición que probablemente será unha exposición que xa quede, o sea, que forme parte da nosa colección museográfica. Bueno, colección museográfica que ten moito que ver co traballo que están desenvolvendo e desarrollando desde fai moito tempo, que ademais digitalizando documentación, moitísima documentación que os interesados e os investigadores e persoas que estudiosas poden achegarse precisamente a eses fondos documentais que precisamente a Fundación está poñendo en valor moitísimo, non? Sí, están a dispor de todos os estudosos e estudosas que queran que os precisen para os seus traballos ou os seus investigacións. Claro. Por eso digo que hai que poñer en valor ese traballo que están desenvolvendo e que están ofrecendo a eses estudiosos e os propios alumnos das universidades que ao mellor podense achegar pedindo documentación ou pedindo información, verdad? Sí, a documentación está digitalizada, podes acceder a ela e logo poden solicitala copias ou vir a velas a Fundación ou a consultar os documentos cando queran. Simplemente pedindos, porque nada máis que pedindos. Claro, hai que ter... Por suposto, para eso está a Fundación, para cuidar e para pôr en valor e a dispor de todo o mundo o traballo e a figura e traer ao presente o legado de Vicente Antón Risco. Vicente Antón, un fondo documental extraordinario que se pode ver tamén na propia páxina da Fundación, non? Que aí aparece tamén. Pode acceder a través da páxina web a todos esos fondos que vamos digitalizando. Bueno, levamos moitos anos digitalizando, ahora casi están finalizados, entón podese coñecer todo o que hai a través da página web. Vale, eu quería, bueno, comentáballe fai un momentiño esas actividades, moitas delas que teñen moito que ver coa Fundación, pero que algunhas delas próximas, unha delas mentaba o Premio Vicente Risco, non? Que me parece que está a piques casi de celebrarse, non? Sí, están ahora a finales de maio un, a principios de xuño outro, o Premio de Ciencias Sociais e o Premio Antón Risco están a punto de novela curta, están a punto de fallarse. Un me parece que o 30 de maio e outro en xuño, non me acordo exactamente das datas, pero están a punto de fallarse. Sí, eu dicía porque en anos anteriores nos facíamos eco deses dos premiados ou do premiado, precisamente gracias a vostedes, gracias á Fundación, tiñan collíamos o contacto con esa persona premiada e facilitábamos o contacto con el para poder entrevistarlo e que nos falara dese traballo que foi premiado. Por eso o que sí que estou seguro é da data do 30 de maio e o de novela. ¿Ves? O de Ciencias Sociais en xuño, pero non recordo exactamente a data agora mesmo. Tampouco eu, pero bueno, buscaba ese dato por o feito de que nesta época, máis ou menos no mes de maio, máis de xuño, era cando se levaba adiante as cousas. Pero tamén hai moitísimas cousas que quero relembrar a todos os galegos do Mediterráneo que se poden achegar precisamente a Allariz para ver a Fundación, posto que hai unha visita extraordinaria que se pode facer na Fundación, non? Que ademais moi documentada e con moitísimos elementos para descubrir cousas que facía Vicente Risco, non? Sí, penso que ahora que a colección vai estar máis, o sea, agora mesmo temos a sala permanente da novela, da magnífica novela do Porco de Pé, que é moi representativa de un ourense, duns anos de un ourense dos 20, pero a casa museo co despacho a figura de Vicente Risco, as
caricaturas, pero agora con a colección museográfica imos ter unha sala específica de dibuxos de risco, unha sala específica cos Castelao, outra sala específica coas caricaturas, o sea, que penso que a partir de este verán porque estamos xa preparando, xa lle digo que a sala Castelao ou cos dibuxos de Castelao que pensamos inaugurarla ao tempo que en lugar de facer unha exposición xa deixamos a sala preparada de a nosa colección. Eu quero facer hincapié nunha cousa que publicamos, por lo menos eu dei a conocer a todos os nosos ointes, que o día do libro o día do libro tiñan previsto, ou me parece que vaise publicar un libro gracias á fundación que ten moito que ver con Vicente Risco, o libro de las horas, non? O libro das horas xa está publicado, xa se fixo a traducción a galego, sí. Xa está publicado, sí, xa está. Sí, celebrando o 140 aniversario. Llevemos así un pouco de visibilidade este día, no Día das Letras Galegas, porque é unha das máis recentes publicacións que temos, esa nova edición en galego, pues, claro, saiu recentemente, sí. O libro das horas, lógicamente, o libro das horas de Vicente, ¿no? De Vicente, sí. Que editouse precisamente conmemorando o 140 aniversario do nacemento do escritor, non? Lógicamente. Pois, felicitacións, que tamén é un traballo de equipo, pero que hai que poñer en valor, que como adquirilo ou como poder achegarse precisamente a vostedes para poder solicitalo. Si queren adquirilo, poñerse na página. Agora mesmo temos un correo, pero a través do correo de secretaría secretaría@fundacionvicenterisco.com nos xa lles indicamos como o facemos chegar a quen o quera, que este lonxe de aquí, claro, porque igual as librerías de ali é máis complicado, por aí é máis complicado, pero bueno. Sí, sí. Hola. Moi ben. Precisamente, volvemos a repetir que no correo da Fundación, sí, de Secretaría, mellor dito. Sí, Secretaría, de todas maneiras, como estamos aterrizando, sí, tamén estamos dando unha voltiña á página web. Sí. Estas cousas vamos a ir informando na página web de como facelas, pero por o de agora a través do correo de Secretaría. Sí, eu lembrome dese feito precisamente porque aquí en Cataluña celebrase moitísimo o 23 de abril, o día de San Jordi, non? E eu, pois, dei a coñecer a todos os nosos ointes seguidores ese pasquín que saía, non? Hai millóns de libros do vento nos arquivos do aire. De cando en vez baixa un ocioso atrapa e escribe o libro das horas. Que pensamos que era moi aceitado para este ano. Claro. Por eso o puxemos visible claro que sí. Redes, eso. Pois agradecerlle moitísimo a súa participación e colaboración no programa de hoxe. Pois que como temos si me deixas, podo decir, aínda que estedes lonxe, sí, as próximas actividades, as primeiras actividades e próximas actividades, vou dicir 3 e vou unas decir moi rápido. Claro, eu quería facerlle... O venres día 9 temos unha conferencia de un... non me recordo o nome exactamente. Bueno, temos unha conferencia sobre a esquecida, sobre unha cineasta esquecida, sí, filla de Don Vicente. Filla de Don Vicente, que xa falamos precisamente con Jaime Varela, falaríades. Falamos con un investigador que foi o que descubrí precisamente. Jaime Varela, o día 9 ven a darnos unha conferencia á Fundación da filla. Da filla de Vicente, claro. Sobre a obra de Cruz Risco, a cineasta esquecida, chamalle el no título a súa conferencia.
conferencia. Logo, o día 10, celebramos o Día das Letras Galegas, aínda que o 17 nos, bueno, como hai tantas actividades en Galicia o 17, nos vamos a celebrarlo o día 17. Adiantalo un pouco, claro. Con un concertiño de un grupo, sabedes que este ano está dedicado ás cantareiras, pois temos unha conferencia de activistas da cultura popular, unha actuación de xingras, que son unhas cantareiras actuales, moi actuais, e despois, o día 23 de maio, inauguramos cos nosos fondos unha exposición homenaxe ao pintor Virgilio, que estaría de centenario este ano. Esas son as primeiras 3 actividades que le vamos preparando desde que estamos, que, bueno, aparecerán agora, surden agora en breve. Un grandes eventos e grande preparación para estrea, digamos, de actividades que vostedes teñen preparado, non? Sí, que veñen de atrás porque continuamos co traballo da anterior directiva, pero bueno, estas son as primeiras que están baixo a nosa responsabilidade. Bueno, grandes realizacións. Nos intentaremos facer unha sesión especial do noso programa dende a Radio Llariz, precisamente o vindeiro mes de maio. Temos previsto aproximadamente sobre, me parece que o día... Bueno, xa lle direi exactamente, me parece que xa falei con vostede en privado, pero xa lle direi exactamente, me parece que en Radio Llariz temos previsto día 8, pero... Vale, pois, xusto antes da estrea, claro que sí, pero podemos aproveitar o momento, xa que estaremos aí, para poder saudalo persoalmente e ao mesmo tempo, se é posible, se non é posible con vostede, con cualquier outro persoa que pertenza á fundación, e será un evento histórico para nosotros, fantástico para todos os nosos escoitantes, non? Moitísimas gracias, un honor e moitísimas gracias. Para nós un placer e unha honra. Moitísimas, volvo a repetirlle os nosos parabéns, que ben querida Elvira. Hasta outro momento. Moitísimas gracias. Hasta outro momento. Veña. Ata logo. Despedimos a Elvira con música e de seguida lles informo da seguinte intervención.